o Concello de Lousame executa unha actuación de mellora e reacondicionamento no Polideportivo Pilar Barreiro Senra. O Polideportivo Pilar Barreiro Senra está a ser obxeto dunha renovación de gran parte das súas instalacións. Así, a actuación realizada na cuberta o pabillón no que se materializou unha inversión de 111.804 euros unense diferentes tarefas para mellorar a temperatura, así como un reacondicionamento das gradas e dos bestiarios. A alcaldesa de Lousame explicou o amplo plan que maneso o Concello para esta intervención están xa, eh, un plan tamén amplio, que se cambiou a coberta eh, en anterior anualidade, eh, para, para mellorar a temperatura, por suposto, e tamén a sonoridade do, do edificio, que era un complexo, un edificio moi grande, e moitos eh, elementos que, que, teñan, que facían eco. Entón, poñemos nas gradas, vai haber sillas para facelo máis acolledor, eh, vamos a facer unha doble porta para evitar todos eses invernos cando había actuacións dentro que é moi incómodo e sobre todo unha, se alcanzan unhas temperaturas que é difícil eh, se é un día malo estar dentro vai a notarse moitísimo esa melloría e vamos a, a pintalo todo por dentro eh, e a fachada que está frente á entrada o sea, toda ese frente eh, vai se eh, poñer un elemento protetor que tamén evite o eco. Pretendemos en outras sonoridades ir facendo as outras paredes para que todo este pues, eh, insonorizado e tamén aillado da humedade. Igual que se van a cambiar as portas que dan as vestiarios, que están moi deterioradas e tampouco son moi seguras e os elementos que son metálicos, pois pulilos e, e tamén pintalos, que sabedes que polo uso, pola humedade, se se oxidan e deterioran. O Concello de Lousame está a traballar en diversos puntos do municipio. E esperan que coas próximas axudas e subvencións poidan acercarse e abordar todas as demandas veciñais.